Aínda que pasada por auga, esta é a nova imaxe da estrada que une Nantes coa Lanzada no concello de Sanxenxo. A vía vén de ser transformada coa creación de sendas peonís e máis dun quilómetro de lonxitude. Tamén 3 áreas de convivencia. Ten 3 zonas de convivencia, 3 zonas que podemos comprobar, cunha delas é aquí onde nos encontramos, no Pazo de Quintans, que a fan moito máis humana e podela disfrutar moito máis, é onde non se pode circular a máis de 20 por hora, por lo tanto, convírtese unha estrada que era un pouco peligrosa, porque hai moitos veciños que viven aquí, pois estaban moi preocupados por isto. A actuación foi posible grazas a un acordo entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Sanxenxo. O orzamento rolda os 800.000 euros financiados íntegramente polo organismo provincial, xa que o 30% correspondente ao Concello foi un dos investimentos que a vila incluiu no marco do Plan Concellos de 2021. Quedou francamente ben, con todo este espacio pensado para as persoas, que cambia a estética, que en lugar de ser unha infraestructura de paso de vehículos agora é unha infraestructura para que a xente, primeiro as veciñas e os veciños, que son os primeiros que nos teñen que preocupar, pero logo tamén, non, a xente que nos ven a visitar. Coa reforma deste treito de vía, os peóns gañan espazo fronte aos vehículos nunha zona con moitas vivendas. O seguinte obxectivo do Concello é levar a cabo unha intervención semellante ao carón desta obra, en concreto, dende a igrexa ata o antigo cuartel da Garda Civil. O alcalde non perdeu a ocasión de trasladarlle esa demanda a Carmela Silva. Me atrevo e me arriesgo a pedirlle á Presidenta da Diputación de que o tramo que vai desde a iglesia, máis menos, hasta a carretera da Xunta, onde está o antigo cuartel da Garda Civil, que é unha zona tamén que vive moitísima xente, que están moi demandada, sobre todo pola Asociación de Veciños de Noalla. Unha petición que non caeu en saco roto. Eu me comprometo a que se poñan a redactar un anteproxecto, que o miren con vos, para que tamén o podemos falar coa veciñanza e se a redactar un proxecto e poñelo en marcha. Nesta zona tamén está pendente a nova fase do Pazo de Quintáns, centrada na posta a punto dos xardíns, unha actuación orzamentada en 850.000 euros procedentes de fondos Next Generation. A previsión do Concello é executalo ao longo do período 2023-2024, unha vez conte co visto bo de patrimonio.